Capítulo 21. Mais adiante apareceuselles outra vez Xesús aos seus discípulos onde o lago de Tiberíades. Foi deste xeito. Estaban xuntos Simón Pedro, Tomé o chamado Xemelgo, Natanael o de Caná de Galilea, os do Zebedeo e máis outros 2 discípulos seus. Simón Pedro díxolles: "Vou pescar." Eles contestaron: "Ímosnos contigo tamén." Saíron e subiron a bordo, pero aquela noite non colleron nada. Xusto cando acababa de romper o día, presentouse Xesús na ribeira do lago, pero non se decataron os discípulos de que era Xesús. Xesús preguntoulles: "Rapaces, tedes algo de comer?" Eles responderon: "Non." Díxolles entón: "Largade o aparello por estribor e atoparedes." Eles largárono e xa non podían alalo a bordo de tanto peixe. Daquela, aquel discípulo a quen amaba Xesús díxolle a Pedro: "É o Señor." Entón Simón Pedro, ao escoitar que era o Señor, cinguiu o vestido, pois estaba despido, e botouse ao mar. Os outros discípulos chegaron no bote porque non estaban lonxe de terra, senón a menos de 100 metros, remolcando o aparello cos peixes. Cando pararon en terra, viron que había unhas brasas cun peixe enriba e máis pan. Xesús díxolles: "Traede peixes dos que acabades de coller." Simón Pedro subiu o bote e arrastrou para a terra o aparello, cheo de 153 peixes grandes, e, con seren tantos, non rachou o aparello. Xesús díxolles: "Vinde comer." Ningún dos seus discípulos se atrevía a preguntarlle: "Ti quen és?", sabedores de que era o Señor. Foi Xesús, colleu o pan e déullelo, e igualmente o peixe. Esta foi a terceira vez que Xesús se manifestou aos seus discípulos resucitado dentre os mortos. Cando xa comeran, preguntoulle Xesús a Simón Pedro: "Simón de Xoán, ámasme máis ca estes?" El contestoulle: "Sí, Señor, ti sabes que te quero." Xesús díxolle: "Apacenta os meus años." E de novo preguntoulle por segunda vez: "Simón de Xoán, ámasme?" El respondeulle: "Sí, Señor, ti sabes que te quero." Xesús díxolle: "Apacenta as miñas ovellas." E preguntoulle por terceira vez: "Simón de Xoán, quéresme?" Entristeceuse Pedro de que lle preguntase por terceira vez: "Quéresme?" E respondeulle: "Señor, ti sábelo todo, ti ben sabes que te quero." Xesús díxolle: "Apacenta as miñas ovellas. Con toda a verdade cho aseguro, cando eras novo vestíaste ti e ías onde querías. Cando te fagas vello, estenderás as túas mans e vestirate outro e levarate onde non queres." Dixo isto para significar con que clase de morte había de dar gloria a Deus. E despois engadiu: "Sígueme." Mirándose Pedro, viu que o seguía o discípulo a quen amaba Xesús, o que recostara no seu peito na cea e lle preguntara: "Señor, quen é o que te ha de entregar?" O velo preguntoulle Pedro a Xesús: "E este que?" Xesús contestoulle: "Se quero que permaneza ata que eu veña, a ti que che importa? Ti sígueme." Espallouse entón entre os irmáns a voz de que o discípulo aquel non morrería, pero non dixera Xesús que non había de morrer, senón: "Se quero que permaneza até que eu veña, a ti que che importa?" Este é o discípulo que dá testemuño destas cousas e o que as escribiu, e sabemos que o seu testemuño é verdadeiro. Hai aínda moitas máis cousas que fixo Xesús que describilas unha por unha, coido que o propio mundo non podería conter os libros que sabían escribir.